Pois chamo-me Xesús Gómez Centelo, sou natural do Concello de Santa Comba e estou na emigración desde hai 42 anos, concretamente en Xenebra, de Suíza. Ali traballo como secretario sindical desde hai 35 anos. Sempre tuve unha actividade moi cercana da inmigración, por ende, a inmigración galega, e teño unha amplia experiencia no que é nos problemas migratorios, pero tamén nos problemas sociales da xente, etc. E o BNG, pois, quiso confiar en min para poñerme como candidato para o Senado, e eu, pois, con moito temor, porque sempre temos temor a asumir certas responsabilidades que poden ser pesadas, pero decidín de coller a luva e de decir, pois, a ver o que pasa. Estou disposto a traballar, efectivamente, polo BNG no Senado. Penso que a inmigración ten problemas específicos que iso non quita que ten moitos problemas que ten outra xente, porque son seres humanos e ten os mesmos problemas sociales que pode ter outro tipo de población. No caso de Suíça ou Europa, hai un problema dos retornados. Se os retornados é unha segunda emigración. Do feito xa que hai rompen con un esquema, porque se tiveron que integrar nun país, e agora chegan que ao mellor ainda non terminaron moitos a súa integración real, e volven para aquí outra vez, e cando chegan aquí o mundo non é o que era cando eles foron. Entón eu penso que esa xente ten problemas específicos, como pode ser o problema das pensións, con validacións, moitos ven cos fillos e depois hai que ver como validan aquí os estudios, etc. O sea que hai, non vamos agora a dicir todos os problemas que hai, pero hai moitos problemas que ten esa xente, os inmigrantes retornados, e eu penso que serei capaz de comprender todo ese conglomerado de problemas e pois facer o posible do Senado e ao mesmo tempo tamén, porque non vou traballar solo. O BNG pois terá representantes no Congreso e aquí na Xunta podemos facer moitas cousas. Pero hai que recalcar que eu, se vou representando o BNG, no Senado non se vai falar todos os días de migración, ou seja, que se vai falar dos problemas de aquí tamén, dos problemas que ten a Galicia, por exemplo, coa lingua, os problemas que ten Galicia coa reconocimiento, coas transferencias por non ir máis longe as autoestradas, por exemplo. O sea, Galicia ten problemas polos cales eu vou combatir tamén, non vou estar todos os días que a migración no Senado, eso está claro.